Hola, hola, bos días a todos e a todas, a todas e a todos. Nada, moi agradecidos da acollida, polas charlas, polas jornadas, sobre todo ao día de hoxe, que parece ser que é todo un éxito. Entendo que parte de eso se debe aos convidados de hoxe, a convidada Concha Fontela e o convidado Oliver Laxe. Bueno, máis que decir que o que dirá a propia Concha sobre a súa historia, sobre a carreira, a súa trayectoria profesional, traballando en películas nada máis e nada menos que de Almodóvar, de Isabel Coixet, traballando na preproducción, que ela xa me dice que non é produtora, eu digolle que non sabe que é produtora, pero tamén o é, na parte de financiación e demais. Bueno, unha parte fundamental, un traballo con todo, o sea, digo eu, vou a crear así desde o interior, pero creo que dende a alma para o mundo, no? Que a parte que non se ve, pero que está moi presente e que a parte ten visibilidade non só aquí, sino bueno, en todas partes, porque bueno, son traballos que teñen unha repercusión importantísima e aquí está a responsabilidade, a parte, unha das partes máis importantes que non soedes ver a súa cara, pero que existe, non? A parte tampouco se fai moito ver, porque non ten moita presencia en redes sociais, nin en... Pero bueno, existe, ten unha repercusión, é un placer enorme estar aquí traballando en cosas tan importantes como no deseo, no? En el deseo. Sí. E nada, sin máis vos deixo con ela que vos contará a súa experiencia e que vos chegará seguro e que aprenderedes moitísimo. Un placer e gracias por todo. Aquí, ¿no? Bueno, pois moitas gracias á organización por invitarme, por vir aquí, pasar este ratiño con vos, un pouco compartindo o que é a miña profesión, ¿no? Que aparte de ser a miña profesión tamén é a miña pasión. Bueno, moitas gracias porque desde que cheguei onte, pois a verdad que a acollida foi estupenda. Tamén deciros que falar así tamén en público e todo eso me pon bastante nerviosa porque eu estou acostumbrada a facer o meu traballo, bueno, falar de él durante tanto tempo diante de xente, pois non estou acostumbrada. Entonces, me gustaría que isto fose dinámico, que vos interrumpades cando queirades para preguntar calquera dúbida que teñades e, bueno, entre todos facer un debate e que falemos un pouco dos aspectos que vos parecen máis interesantes, no? Da produción cinematográfica, da produción televisiva, no? Que é un pouco onde he desarrollado a miña carreira. E vos conto un pouco como empecéi, no mundo audiovisual. Eu son de Pontevedra, bueno, unha vez cando finalicei os meus estudios, eu iba directa a facer filoloxía hispánica. Sabía que me gustaba ler, que me gustaba a literatura, pouco máis. Pero deu a casualidade que ese mismo ano na miña cidade un pouco empezou a funcionar unha nova licenciatura, que era Publicidade e Relacións Públicas. Entonces, bueno, me picou un pouco a curiosidade, me pareceu interesante e provei, no? A ver que me ofrecía e que me podía... sin ter moito coñecemento. Sinceramente, o mundo da publicidade e relacións públicas non foi moi atraínte para min, non me motivou demasiado, pero de repente coñeces personas que sí que te van levando por un certo camiño, no? Eu tive a sorte de ter unha profesora, unha maestra, que cando estábamos facendo determinados proxectos visuais, que fixemos unha curta e todo eso, dixo, ti tes unha capacidade para organizar e xestionar proxectos, equipos, para que todo ao final se resolva e salgan todos os proxectos. E me parece que terías capacidade para meterte no mundo da produción. E eu non sabía tampouco moito que supón a produción. Por recomendación e todo eso, pues, me aconsellou meterme nun ciclo formativo e estudiei na Escola de Imaxe e Sonido de Coruña, 2 anos. E aí sí que cambiou todo.
De repente me sentín como pez na, sabes, me sentí moi a gusto. E todo o que facía, pois o vivía con pasión, me gustaba os proxectos, ideas, traballar neles, montar equipos, inda que foran curtametraxes pequenos, de xente que está empezando, buscar financiación, falar con empresas cercanas, se temos este proxecto, os alumnos vamos a facer un traballo sobre folclore aquí en esta zona, vos interesades, podedes... E a partir de aí empecé a picar o gusanillo da produción e hasta ahora. Acabara o ciclo formativo, creo que moitos do que estades aquí, vexo que hai moitas caras novas que estades formándovos, no? E que seguramente ao terminar buscaredes unha saída profesional a isto. Pois eu tiven a sorte de facer as prácticas nunha produtora que ao terminar me contratou e a partir de aí puden ter unha continuidade, no? Profesional, que te vayan coñecendo e en cada traballo un pouco dar o mellor de ti mesmo, no? Sacar o mellor de ti. Se quedan contigo e te van chamando dun traballo a outro e te van recomendando. Estas recomendaciones, a mí, a que me levou? Pois que dunha vez, no 2001, pois recibí unha chamada de Madrid. Eu levaba como 1 ano e medio traballando por aquí, por Galicia, e era dunha produtora que facía unha coproducción con unha produtora galega. Entonces, como tiña unha axuda da Xunta de Galicia, parte do equipo tiña que ser galego. Entonces, necesitaban conformar equipo galego. Esa produtora era El Deseo, nada máis e nada menos. Eu non tiña a ninguén en Madrid, familiar, no tal, pero claro, te chaman, é unha oportunidade e ali vas sin pensalo. Empecei a miña trayectoria, vamos, desde auxiliar de produción, axudante de produción, primeira axudante de produción, xefa de localizaciones, vas un pouco escalando hasta o día de hoxe, que desde 1 ano e medio, algo así, pois estou de volta despois de estar traballando como 15, 16 anos e fora, facendo sobre todo largometraxes, algunha serie de televisión, e un pouco formándome, pois a verdad que eu tive a sorte de formarme con moi bons profesionais, con moi bons directores de produción, produtores, directores, e un pouco aprender de toda esta industria. Unha industria que é moi cambiante, que está en continuo cambio, que sempre estás aprendendo, que sempre hai novos retos, cada proxecto é un novo reto, cada proxecto é diferente do anterior, pois máis pequeno, máis grande, con un montón de actores, con poucos, con novos creadores, con directores consolidados. E ti o que vas a facer sempre, sexa pequeno, grande, xa vos digo de tal, é dar o mellor para ofrecer o mellor produto final, no? A mellor calidade. Entonces, produción o que se encarga basicamente é de que este todo no seu sitio, de conseguir, cando falta algo, sempre é a típica frase de todos os rodaxes de produción. Aquí, Manuel, no, que está coa produción e tal, sempre estás dando solución a todo. Sempre estás, porque non hai problemas, nunca se falan de problemas, no? Sempre hai que decir cales son as solucións. E ahora estou aquí en Galicia, que, bueno, é algo que desexaba tamén fai moito tempo e, bueno, gracias un pouco a produción dunha longometraxe que ahora no proxecto que estou metida, unha longometraxe que se chama ONS e que estamos un pouco en fase de desenvolvemento, no? De desarrollo, de cerrar un pouco, de pechar a financiación para empezar xa a preparación e a preproducción e a rodaxe. E isto empezou, digamos, como fai 2 ou 3 anos, porque a fase de desenvolver un proxecto desde unha idea, un guión, hasta que realmente contratas un equipo, empezas a prepararlo de verdad, fas contratos, fas presupostos, localizacións e todo eso, é longo. E vos vou explicar un pouco e resumir por qué. Eu non son produtora, non me encargo de buscar a financiación,
pois os cartos necesarios, ¿no?, para levar a cabo ese proxecto, pero que sí me encargo é de xestionar e ai, perdón, pensei que estabas levantando a man. Levantade a man cando queirades, preguntando cando cara que te está dando aí o digo, jolín, que ben, ¿no? Xa acabo de empezar e xa me están preguntando, estupendo. Organizar e xestionar determinados recursos, ¿no? E a partir de aí empezas teus retos según o proxecto que ti teñas. Pero primeiro está a labor do produtor. E me parece unha labor encomiable, moi valente, porque asume todo o risco económico, ¿no?, de levar a cabo un proxecto adiante, ¿no?, desde un guión hasta o resultado final, ¿no?, ou a película ou unha serie de ficción. E cal é ese recorrido? Longo, porque ten que conseguir moitos apoios, depende do proxecto no que estés metido, e a partir de aí tes que configurar, ¿no?, pois un plan de financiamento, buscar uns determinados actores as caras visibles, ¿no?, un pouco do proxecto que axudan a vender un pouco ese proxecto, a conformar por lo menos como mínimo os xefes de equipo, ¿no?, o que vai a ser o director de fotografía, o director artístico, que van un pouco a definir, ¿no?, cal vai a ser a estética dun determinado film. E participar en foros de colaboración, de coproducción, determinados mercados para coñecer distribuidores, axentes de ventas internacionais que van a mover o teu proxecto. E todo é un proceso pois que leva tempo, non se di, vas a vir a... No, isto ten os seus procesos, non? O proceso quizáis máis longo e que leva é conformar un plan de financiamento, non? O plan de financiamento que o que vai a detallar son as distintas fontes de financiación que vai a ter un proxecto. Por exemplo, dividindo, non? Estou falando vos tamén de cine e televisión. Aínda que cada vez se ten a diferenciar menos ou menos diferente un proxecto, a financiación dun proxecto de cine e de televisión, hai algunhas diferencias. No plan de financiamento é importante porque hai que dividir claramente cal é a aportación do produtor, que aporta o produtor a ese proxecto, e cales van a ser as axudas ou as subvencións ás que vai acceder. E é importante que a aportación que teña o produtor sexa superior ou igual ao número de subvencións que recibe. Entonces, quero decir que nunca pois teño unha subvención e xa fago. Non é así de fácil, a non ser que sexa unha subvención a desenvolvemento, a novos creadores, que son un pouco para potenciar, ¿no?, proxectos máis relacionados, máis artísticos, culturais, relacionados con novos creadores, con novos realizadores. Pero se non, se eres unha produtora, tes que asegurar o resto da financiación con outras fontes, ¿no? E cales son esas fontes, esas aportacións que fai o produtor? Pois pode ser as preventas dos dereitos de emisión, os dereitos de antena en televisión, ¿no? Entonces, ti firmas un acordo cunha televisión en que ela se compromete, en que faz un acordo que lle vende esos dereitos de emisión dese proxecto durante un tempo determinado por un número determinado de pases. Este acordo que sirve para ir, digamos, a un banco e que te financia a película, te vas a pedir un crédito. Entonces, estos acordos asegúranche que, bueno, é unha garantía para o banco e, bueno, a partir de aí te van a dar esa cantidad, ¿no?, que has establecido. Aquí, por exemplo, podes hacer, temos a Televisión de Galicia, que compran dereitos para a emisión de películas, ou tamén temos a Televisión Española, vale? O tema das privadas, das televisión privadas, ahora actualmente non compran tantos dereitos como que están eles producindo ou coproducindo proxectos, eles mesmos. Ademais, hai unha lei
que lles obriga a invertir o 5% dos seus ingresos en unha produción. A produción audiovisual, ¿no? De longametraxes e todo eso. Entonces, elas xa saben que cada ano teñen que invertir ese 5%. E, bueno, o que se está dando é que, eh, digamos que as televisións privadas ou todo eso se están convertendo de algunha forma no motor de desarrollo de moitas películas. Que moitas películas que non sabes esa lei é para apoiar, ¿no? Un pouco a industria visual. Moitas veces non sabes que se é para axudar a industria audiovisual como apoio, todo eso, ou para crear produtos para o prime time das súas cadenas e das súas emisoras. Entonces, si fora o primeiro, se debería crear, ¿no? Unha comisión que decidira que proxectos ou non. E cando entra unha televisión, realmente eles poñen moitas condicións, ¿no? A hora de quen dirixe, o historial de quen dirixe, que produtora dirixe, esa historial desa produtora que xa teñen un determinado camiño feito, ¿no? E que xa teñen pois, películas que xa han vendido, que así como as caras máis visibles, ¿no? Os actores, eles moitas veces xa te dixen e teñen moi medido un pouco cales son os produtos que eles queren para as súas cadenas. E despois, claro, é moi difícil competir, ¿no? Con eles porque despois teñen un arma poderosísima que a promoción e o marketing, ¿no? Nos enteramos de todas as películas que fai Telecinco e Antena 3 porque, vamos, o vemos en todas partes. E despois pois se produce un pouco un certo desequilibrio, ¿no? Entre outros proxectos máis pequenos, máis independientes e todo eso que non teñen tanta visibilidade. Pero bueno, aí están, aí están. Isto con respecto ás televisións. Por certo, que se as televisións privadas están obligadas a invertir un 6%, as públicas ten que facer un 6%, vale? E outras axudas ou aportacións do produtor, pois ventas ou preventas a distribuidoras ou axentes de ventas, ¿no? As distribuidoras son intermediarios, ¿no? Desde que ti tes a copia estándar do teu proxecto e elas se encargan de pois desa comercialización, ¿no? E de levalas a distintas ventanas de explotación. Pois ter unha distribuidora xa que sabes que vai apoiar o teu proxecto, pois tamén é un punto moi importante á hora de conseguir unha financiación. E un axente de ventas internacionales que o que fai é vender o teu proxecto país por país, ¿no? Claro, aquí estamos falando de determinados proxectos, de determinadas cantidades, de tal, e despois hai outro tipo de cine, pois, digamos, como máis pequeno, máis alternativo, que ten outras vías. Outro tipo de aportacións existen as coproducións te buscas outra produtora que asume tamén parte da financiación ou parte de distintas partidas de gasto de unha película. Despois hai outras, por exemplo, para televisión de patrocinio, de product placement, ¿no? Que marcas que te dan pues, determinada cantidad económica porque su producto aparezca. Esto no se da tanto en longametraxes, en cine, como en series de televisión, e o vemos, ¿no? Pues determinada bebida, determinada que aparece un pouco aí cada vez tamén menos, pero, por exemplo, eu agora estou facendo memoria, ¿no? De que e recordo unha película que fixemos con Pedro Almodóvar e que entrou, non sei se era Ford ou Renault, que salía un novo modelo do seu novo coche de non sei que, e porque aparecera pois, actor salindo dese coche que aparecía, pois, puxo cartos, ¿no? Para cada vez se fai pouco, pero aí está. E despois para proxectos máis pequenos, pois hai financiación basada na comunidade, ¿no? Que o crowdfunding e todo eso para levantar determinados proxectos.
Isto sí, como aportación do produtor, ¿no? Que fai que o porcentaxe de aportación do produtor, bueno, é o capital o que pode aportar por el mesmo. E despois están as axudas públicas. As axudas públicas, nos aquí en Galicia, por exemplo, temos o Agadic, a Axencia Galega de Industrias Culturais, que ofrezan axudas tanto a creación de novos proxectos, de novos talentos, de novos creadores, para o desenvolvemento do talento galego. É verdad que a cantidade que aportan é reducida. Bueno, este ano xa aportan creo que 145.000 euros ao desenvolvemento de longametraxes para ficción, a creación de curtametraxes e despois a realización de longametraxes para realizadores, novos realizadores, ¿no? Que non fixeran máis de dúas películas. E despois temos as axudas a produción e coproducción audiovisuais, ¿no? De contido galego. E aí pois te piden unha serie de requisitos, ¿no? De que sea unha produtora independente, que teña a súa sede social en Galicia co mínimo dun ano, con unha oficina que este inscrita en non sei que, tanto tempo, o historial, te piden o plan de financiamento, que aporta o produtor, que outras axudas estés pensando, o plan de distribución. Bueno, é unha serie de requisitos e de papeleo moito máis, e que este formado, ¿no? Que este montado un pouco o proxecto. No ICA pasa o mismo, este é unha axuda estatal e tamén hai unhas axudas que son as axudas selectivas que tamén un pouco intentan pois subvencionar ou axudar a novas producións, a novos realizadores, son unhas subvencións, axudas mesmo destas, pero están moi ben, ¿no? Te piden que o teu presuposto da tua película non exceda de 1.800.000, te van a aportar sempre non máis do 40% do presuposto da película, tes que estar cuberto xa o 10% da financiación e bueno, e se entráramos en cada un dos aspectos, bueno, podríamos estar aquí hasta mañán, pero vou intentar continuar. E tamén hai as axudas medias, sabes, que son europeas, e incentivos fiscais. Agora o que está pasando moito a nivel nacional é que se aprobou unha nova lei de incentivo para incentivar o cine, ¿no? E para que inversores privados invirtan en cine, en cinematografía, en audiovisual. Non só ten por que ser longametraxes, tamén sirven series de televisión, documentais, animación. E que son estas axudas fiscais? Que a través, ou como se xestionan, non? Se xestionan a través dunha AIE, que é unha asociación de interés económico. Entonces, a partir de aí, a produtora, cos distintos inversores, cada un pon a súa aportación, recibirán un 20% do coste total da película. Isto está realmente moi ben, ¿no? Porque tes asegurado ese 20% de non axuda directa en cuanto que é unha cuantía, unha económica que te dan así, pero sí que indirecta no sentido de que isto se despois a ti se te vai a desgravar. E sempre a partir do 1.000.000 de euros, do proxecto o sea, estamos falando de proxectos bastante grandes. Que pasa? Que hai dos comunidades aquí que son Canarias e Navarra e País Vasco. Canarias por a súa insularidade e o País Vasco porque teñen un sistema fiscal, unha comunidade foral con unha facenda foral, que eles o que fan é aumentar aínda máis isto. Entonces, a desgravación, o incentivo fiscal en Canarias crece un 20% máis. Se sitúa no 40%. E todo isto é o que un pouco conforma o plan de financiamento. Imaginade os contactos que ten que ter un produtor, ¿no? Para armar todo este plan de financiación e poder levar a cabo o seu proxecto. Unha vez que máis ou menos se ten o plan de financiación un pouco pechado, empeza a fase de preparación dunha película.
Eu aí é onde empezo, digamos, a traballar e empeza o meu traballo. Vou intentar explicar todo o que fago a través de 2 exemplos, vale? Que estou agora desta película que se chama ONS e que ahora mismo estamos intentando pechar unha parte da financiación e de unha serie de televisión na que estive traballando que se chama Dalia a modista, un pouco para explicaros como é o proceso, ¿no? de produción de ambos. Cales son os meus retos agora, ¿no? A hora de enfrentarme ao peche dunha financiación e todo eso? Pues tes que saber que proxecto tes que saber que financiación tes e a partir de aí elaborar o presuposto da película, ¿no? A financiación te vai a dar un pouco as pistas de, bueno, dos cartos que te podes gastar e en que vas a invertir, ¿no? Por exemplo, unha parte fundamental á hora de facer unha película, pois, son os actores, ¿no? O personal artístico. E sempre para configurar esta financiación e todo eso, queremos contratar, ¿no? Actores que sexan recoñecidos e todo eso, pero moitas veces o presuposto non dá para tal. Nunca dixedes de intentalo porque moitas veces levades sorpresas. Eu recordo unha película na que estive traballando, por exemplo, que comentaba antes Manuel, que era La vida secreta de las palabras, de Isabel Coixet, que é unha produción que se facía aquí, non tiña moita financiación. Isabel Coixet tiña moi claro que quería nesa produción a Tim Robbins. Entonces, Tim Robbins era un actor, bueno, recoñecido internacionalmente y con un caché moi difícil de asumir por unha produción media baixa. Que pasa? Que hai moitos actores que son capaces de renunciar a ese caché polo proxecto, ¿no? Porque o proxecto que lle estás ofrecendo lle resulta interesante. E hai moitos actores que o fan. Tim Robbins foi un deles. E el renunciou a parte do seu caché por formar parte. Leu o guión, falou coa directora e quería formar parte dese proxecto. Entonces, bueno, é importante, ¿no? a ter un bo guión, ¿no? Porque é máis fácil convencer a todos os protagonistas para que formen parte deste proxecto. Despois, tamén tes que cerrar os xefes de equipo, ¿no? E contratar a todo o personal que vai a facer esta película. Tes que, bueno, é que agora se me veñen tantas cousas á cabeza que, vamos. Eu nesta película, os retos que me propoño é cerrar un actor, sabes, de primeira man por un pouco que lle interesa o proxecto e para que este con nós neste proxecto, cerrar o equipo de produción e despois é unha película que se vai a rodar en 16 milímetros. Bueno, xa sabedes todos que agora todo é digital. Me preocupa moito, bueno, me preocupa moito este tema porque se corren moitos riscos, ¿no? A hora de gravar. Nos estamos, se chama ON porque toda a película rodamos na ía de ONS. Entonces, temos que, aparte de conseguir o negativo, que aquí en España solo se consigue a través de unha persona, ¿no? E que o cerras, a cámara, todo eso, tes que conseguir un laboratorio. Aquí xa en España non hai laboratorios para o revelado. Entonces, tes que conseguir laboratorios fora. Donde hai? Pois en Londres, en Bélxica, en Rumanía, ti pides presupostos, vas pedindo e comparas precios, ¿no? E en Rumanía, pois resulta, la verdad, que moi económico rodar. Cal é o problema? Que ti tes que conseguir un equipo, que xa hai moi poucos equipos que sepan traballar en cine, que sepan o que é o chasis, sabes? Que é o cambialo, enlatar esa película en unha isla con condiciones de humedad, rodando en playas, arena, ralladuras,
que salga todo ben, o levas unha empresa de mensaxería que cho leve a Madrid. En Madrid ter unha persona que cho leve ao aeroporto para que nun avión o leve a Rumanía ou a donde sexa, os rayos X que din que non pasan, pero pasan, que non se vele, que chegue a Rumanía, que fagan o proceso de digitalización, que os sirvan ou que os sirvan o EDL a un servidor. Canto tempo pasou desde que os estou contando todo isto? Unha semana. O sea, cando rodas en digital, ti sabes, tes aí o resultado, podes velos. Está nunha tarxeta que despois se volca a un disco duro. Aquí pasa unha semana e non sabes si o negativo chegou ben, que pasou con el. Pero se chega ben, chegou aquí, non? Pero se está velado, si ten ralladuras, se hai que volver a repetir. É emocionante, é moi emocionante. Vos lo digo porque o penso e digo, me angustio solo, me empezan aí os sudores. Pero é o... Aí isto se me está... É como quere rodar o director. E eu respeto. Sí. Claro, esa é outra. Tamén os teño que contar, non? En canto a presuposto, non? Ti como tes que presupuestar, dis que sale máis económico, digital ou analóxico, non? O soporte fotoquímico. É máis barato agora o digital. Non por moito, o sea, neste caso, no meu caso, estive presupuestando e sale 6.000 euros máis caro, non? Pero despois lle tes que sumar, por exemplo, o seguro. Claro, claro. Hola, hola, sí. Bueno, escoitade, Bueno, sí. sí, bueno, máis que nada. Bueno, máis que nada, porque igual todo o esforzo da rodaxe, Sí. pois, claro, non hai unha segunda copia deso. No, eso es claro, como... entón, non sei con que viña ahora no autobús que me decías, como ti Claro, escribes un manuscrito, sí. o escribes Claro. e é... Claro, porque, por exemplo, aquí, a canta xente, Seur non lle perdeu un paquete. Eu a min, si xusto Pero ti, coincide que é a espera, cinta... poñedevos, imaginades estar Claro. esperando unha semana a ver que pasou con eso. Sí, sí. E cando estás rodando nunha illa, sabes? É que non sabes... Pero isto é só unha pequeniña cousa, vos vou a seguir contando moitas máis. Isto é moi... Tes tantas cousas que ao final te deixas levar, non? E eso, bueno, hasta cando xurda, o problema xurdirá e buscaráslle unha solución. Pero bueno, aí está, aí está. É unha película que se roda, que ademais que ten dúas emulsións, que se roda de día e de noite. E en dúas estacións distintas, verán e inverno. E hai unha ciclogénesis. O sea, vamos a rodar con un tormenta. Exactamente. Pero nós non podemos estar esperando. Bueno, quero decir, esperando, pois terás que facer un pouco... As nosas previsións, según o noso calendario, nos querríamos empezar a setembro, outubro. Entonces, pois nesa época esperamos, tocamos madera, tal que pois se poda contar verán, porque é a chegada dunha parella a Illas de Ons e como a Illa de Ons, a súa topografía, a súa paisaxe, cambia, fai un cambio neles, e como se desenvolve certa acción a partir dunha tormenta e a aparición dunha persona. Eso, por moito que o prepares, que o teña, é incontrolable. Setembro, outubro, e o mellor non te ven a chuvia en Galicia, que chove non sei que, hasta xaneiro. Fixadevos porque isto que vos vou contar é verdade. Eu estaba de jefa de localizacións en Julieta. Non sei se vichedes algunha película. Super chulo. Unha parte da produción moi bonita, moi creativa, de buscar os espacios, os distintos decorados naturais, donde poder rodar, ¿no? Ir visitando, coñecer xente, lugares, pedir permisos, bueno, é alucinante. Hai unha tormenta en esa película. Como rodamos en verán, a película, ahora todo é digital, pois entonces rodamos un pouco o croma para despois insertar unha tormenta.
Unha vez que terminamos a película, se contratou a un mini equipo para solo rodar a tormenta, vir en noviembre, por exemplo, dixe, pois, o mellor en noviembre, Galicia, malo será, ¿no?, que non haya unha tormenta ou... desde noviembre, principios de noviembre, hasta febreiro, non choveu ni un solo día. Non choveu un solo día. Sabes? E ademais fíxome gracia porque Pedro Almodóvar, o director, te pasa referencias. É genial, ¿no? Porque é moi fácil e difícil traballar con él porque ten tan claro, tan absolutamente claro o que quero isto. E tes que continuamente ofrecerlle solucións, propostas e todo eso hasta que él diga, isto de verdad. Entonces, a min, de referencia para esa tormenta, me pasou unha longametraxe de Lois Patiño, Costa da Morte. Non sei que... Claro, ali, mar, bravío, contra a roca, non sei que tal. E eu teña que conseguir eso, esa referencia. Foi imposible. Se tiveron que comprar as imágenes. Porque non choveu ni un solo día. Entonces, con esta experiencia previa tal, eu me enfrento ahora a unha película que vou a rodar entre setembro, outubro. ¿Qué pasará? Esto es la incertidumbre constante. Non o sei. E ti, pois, tes pechado tamén certos acordos de entregas do proxecto nunhas determinadas datas, por tema de subvencións, de acordos, de datas de actores. Que sabes ti se o actor vai a estar disposto para esas datas? Ademais, aparece unha actriz que non é ni española, que é estranxeira. Entonces, moi emocionante. moi emocionante todo, pero isto un pouco é a emoción que ten todo este medio e este sector que vives constantemente no cambio, na incertidumbre, e bueno, e as cousas salen, Al final as cousas salen, e salen, a verdad, que bastante ben. É que ahora se me ocurrirían 1000, porque por contaros. Contratar un equipo, e a ese equipo teslle que ofrecer o aloxamento, teslle que ofrecer dietas e todo eso, porque se teñen que desplazar hasta Bueu. Solo o desplazamento desde a Illa de Ons a Bueu son 45 minutos. Entonces, por convenio, sabes, non podes exceder senón, o tempo que te excedes, o tes que quitar o tempo de rodaxe. Que máis? Que vos podo contar? Bueno, teño aquí unha axudante estupenda, que teño unha chica, Susi, que está aí facendo prácticas e que está aí un pouco buscando presupostos, aloxamentos, non sei que. E esperar, ¿no?, que se cerra a financiación e enfrentarte a todas as sorpresas. Ir cerrando equipo, que pasa? Outra cosa que me ten moi nerviosa é que, afortunadamente, aquí en Galicia, actualmente, se están facendo moitos traballos. Se está traballando moito e a miña previsión é que se siga facendo moitos máis. De verdad que sí. O sea, fixadevos que ahora mismo, así de memoria, é que se van a facer entre 6 ou 7 longametraxes este ano, solo aquí en Galicia. Se van a facer 2 series nacionais, unha para Telecinco e outra para Antena 3. As dúas sobre o tema da droga, unha se chama Fariña, outra se chama Oeste, pero que van a contratar. Ven equipo de Madrid, pero outra parte do equipo se vai a contratar aquí en Galicia. As series que se están facendo xa para a Televisión de Galicia, Pazo de Familia, as series da Voz, e esperemos que isto se manteña, ¿no?, e que se siga... E entonces outra preocupación é conseguir o equipo. O equipo para esta longametraxe. E sobre todo unha figura, o auxiliar
de cámara, que sepa cambiar os chasis. Unha das funcións do director de produción, no, é buscar un equipo que realmente dé todo pola película, e porque é un tempo moi concentrado, e moi pouco tempo que tes que sacar a película nese tempo. Outra reto que teño con esta película é que hai que rodar en continuidade, vale? Que significa rodar en continuidade? Cronolóxicamente. E iso que dificulta todo. Porque normalmente nun plan de traballo se agrupa, ¿no?, por localizacións. Entonces vas a unha determinada localización, rodas, vas a outra e vas cerrando localizacións, convocatoria de actores. Si non, que te implica? Pois vas da playa ao faro, do faro ao porto, ao barco, eso é tempo, moito tempo, e moito desplazamento, de moito personal, de moito material. E por que hai que rodar cronolóxicamente? Porque hai a evolución do personaxe, ¿no?, de que chega pois feito polvo por unha traseda familiar, con olleiras, con barba. Entonces, todo eso o tes que rodar, porque se o afeitas, hai unha etapa que despois el se mellora e todo eso, se afeita, aparece afeitadiño, e xa está. Se o afeitas, o día seguinte o tes afeitado. Non o tes con barba. Entonces, bueno, tes que ter en conta todas estas cousas. Hai moitos... non se roda en continuidade, é moi difícil, a non ser que teñas uns presupostos moi elevados, porque necesitas moito tempo, e o tempo sempre son cartos, ¿no? Entonces, bueno, que se pode permitir? Pois películas que rodeen en continuidade, pois Almodóvar, ¿no?, porque sabedes que é un director de actores, e entonces a interpretación que siga ese camiño do seu personaxe, ¿no?, pois rodar en continuidade eso o permite, pero tamén manexa outros presupostos. E bueno, os quería contar tamén unha anécdota que me pasou en canto a sacar sempre o mellor de cada equipo. Unha das películas que máis, se ahora me pregunta que máis sufrín, pero que máis disfrutei á vez, foi unha película que se chama Beautiful, de Iñárritu, que agora está aí, e que foi durísima, pero durísima, durísima, por eso mismo, por rodar en continuidade, por rodar con un equipo de 150 personas, por rodar no centro de Barcelona e arredores, con unha infraestructura detrás de camións, eu estaba de xefa de transportes, ¿no?, en esa película, entonces tes que manexar todos os campamentos de camións, os vehículos, os condutores que recollen, que non recollen. E el sempre fai algo que me deixou pasmada. Eu recordo o primeiro día de rodaxe, ¿no?, que eu estaba ali, que non daba abasto de chegar, convocar, citar a todos os camións, ¿no? Estábamos nun hospital e tiña que, de repente, aparte de recoller, teña dos actores que aparecían en esa escena, tiña que recoller o resto de reparto, a todos. E eu digo, madre mía, chamando taxis e todo eso, porque xa non daba co tema de vehículos. E non só eso, as persoas que normalmente non están en rodaxe, pois estaban os guionistas, viña a persona de montaxe, o músico que viña de Argentina, os guionistas viñan de Londres, estábamos todo o equipo, 200 personas, imaginádeos. Hubo un retraso dun avión que viña de México e tivemos que esperar 2 horas, pero non se empezou a rodar, non se empezou. Quen era este personaxe que viña de México? Un chamán. Ahora vos vou a contar, porque esa das cousas máis... sempre o que fai, a parte de crear uns equipos increíbles de traballo,
que sempre son os mesmos, que se repiten, que o que fai é reunir a todo o equipo, os que están en rodaxe, os que non están, os actores que están citados para ese día, os que non están citados para ese día, nos reúne a todos. Despois estábamos aí como pois encima de un camiño de baldosa, non sei que, nos fixo a todos, cando chegou, nos fixo a todos poñernos no xardín, aí, todos pisando o xardín, dándonos as mans, uns ás outros. Tuven que traer, creo que foron 150 rosas rojas, repartímonos as mans, cada un, con unha rosa roja na nosa man, invocou, o que a man estaba no medio, invocaba aí, e cada un de nós, cando collía a rosa, tiñalle que quitar os pétalos e tiralos ao aire. A ver, normalmente depende do proxecto, no? De todo eso, pero máis presuposto, se cuida máis, de rodaxe con unha cámara, hai tempo, no? Para os ensaios, para tal. E en televisión é todo moito máis rápido. Bastante máis rápido. A hora de planificar, por exemplo, non sei se sabedes que, bueno, unha folla de guión, máis ou menos, equivale a 1 minuto, no? En cine, a hora de planificar, estamos dicindo que se poden facer 3 follas, no? Máis ou menos, por día. Entón, estás facendo 3 minutos. Que pasa coa televisión? Bueno, aquí se rompe, vamos, todo. En series nacionais, por exemplo, se están facendo entre 9 e 11 páxinas por día, que son, pois, eso, 9, 11 minutos por día. En unha semana, máis ou menos, terías un capítulo dunha serie. Para facer eso en cine, necesitas 5 semanas, 5 ou 6 semanas. Pero aquí en Galicia, por exemplo, se están facendo da orden de 18, 20 páxinas por minutos, co cual en 3 días tes un capítulo. E se vai a unhos ritmos, imaginade, entonces un pouco, para que vos fagades un pouco a idea das proporcións, se va a un ritmo rapidísimo. E, bueno, se potencia moito tamén a grabación en plató. Está todo moito máis controlado, no? Ahora vos estaba contando un pouco todas as incertidumbres, no? De cando abordas unha rodaxe en exteriores. Aí, no? Telo todo controlado, pode chover, pode facer sol, xa está. Se va rápido, se traballan con 3 cámaras, 2 bloques, 2, 3 tomas, no? Un pouco por bloque. E así vai, pois todo moi rápido. Moitas veces os guións xa están, pois ten un número determinado xa que ven un pouco dado por produción, no? De canto, que porcentaxe ten que ser en plató e que porcentaxe debe ser en exteriores, porque en exteriores se ralentiza todo. En plató, pois tes todo aí, a man, moi rápido, moi efectivo, pero cando sales a decorados naturais, todo máis, tes que mobilizar a un equipo, tes que montar todos os espacios, os servicios auxiliares, no? Que necesita unha produción, xogas un pouco tamén coa incertidumbre meteorolóxica de que va a pasar. Entonces, bueno, así se va un pouco axustando os tempos para cumplir, ter os capítulos en tempo por tempo da emisión. Tende en conta que tes uns plazos, tes uns calendarios de entregas, no? Coa televisión. A Televisión de Galicia, en este caso, te encarga unha serie como productora. O encargarte esta serie, eles financian o 100%, o 100% da serie, e eles teñen todos os dereitos de explotación. Eles tamén teñen voz e voto en canto
a que actores, no actores contratas, a que equipo, no equipo contratas para os seus proxectos. E bueno, me perdín un pouco o hilo, perdonade. E entonces esta un pouco son aí a diferencia, ¿no? dos planes de traballar en cine e en televisión. Hai que cumplir estas entregas, entonces é unha locura para organizar os plans. Ti cando tamén, cando empezas unha película, ti tes un guión cerrado. Ti sabes todo o que vai a pasar nesa película. Entonces ti podes planificar. Pero cando estás facendo unha televisión, moitas veces empezas a traballar sin ter todos os guións. Pois, ao mellor, se son 15 capítulos, máis ou menos, pois te abren 5, 6, 7, e ti empezas a traballar e a planificar esos capítulos. Entonces, un pouco, a medida que vas grabando, vas montando, vas recibindo novos guións, vas preparando, é complexo a hora de planificar, ¿no? E despois tamén, a medida estás grabando, o que pasa é que tes os resultados. Ti estás grabando, ao mellor, os últimos capítulos e xa están emitindo a serie e tes os resultados da audiencia. Os resultados da audiencia son os que van a marcar, ¿no? A continuidade ou non de unha determinada serie. Isto moitas veces, ao mellor, te permite non ter todos os guións cerrados, ¿no? Pois a facer cambios, ¿no? En canto a personaxes, ao mellor, mira, este personaxe non funciona e todo iso, pois, ao mellor na capítulo 8 pasalle algo e morre e desapareceu, por exemplo. Eso non se pode facer no cine. Eso é a historia tal cual. E aí, bueno, somos un pouco, as produtoras e as cadenas son esclavos das audiencias, ¿no? Porque son os que lle van a dar un pouco a inversión e todo eso. Que máis que vos podo contar? Unha serie, rentabilizar unha serie. Empezar unha serie é bastante complicado, quero decir. Moitas veces, porque tes que empezar, ¿no? Montar decorados nun plató, esa construción de decorados, personaxes novos, se funciona, se non. Por exemplo, eu cando entrei a facer a dirección de produción de Dalia Modista, hai outra complicación máis que a época. A época supón moito máis esforzo económico que se estás facendo unha serie actual. Por qué? Porque os decorados teñen que ser de época. Tes que construir e, se non, buscar, localizar eses decorados acorde coa época. E se ten algún elemento moderno, intervir. Entonces, aí hai un traballo de decoración moi considerable e bastante importante, ¿no? Que máis? O vestuario. Tes que confeccionar un vestuario. Era unha serie dos anos 50. Entonces, aquí, pois, atopar vestuario acorde a esa época, sí, claro. Con respecto ao que estás falando de series ou un pouco cine, Sí. agora levase moito que unha serie, un capítulo dunha serie, teña o mesmo presuposto cunha película. Gracias. Cunha película de cine. Entón non sei se o ter o mesmo presuposto ten o mesmo nivel de produción un capítulo dunha serie que unha película. E que depende. Sí. A ver, que está pasando ahora co mundo da televisión? Ahora mismo, bueno, que estamos aquí entrando nun mundo con esta pregunta moi interesante, pero o que está pasando co mundo da televisión é que está habendo unha aposta moi grande por a entrada de novas plataformas digitais en España. Bueno, non sei se sabedes que ahora mismo tenemos Netflix España, chegou en novembro, en decembro HBO, Amazon, cuidado con Amazon, porque decides as televisións
o sea, generalistas, ¿no? Privadas, todo eso, ¿a quen están mirando? Pois a quen credes? A quen está Movistar Plus, que está apostando, pero totalmente por produción propia, por facer series con un sello. Es que as cadenas de produción lle interesa moito facer series de produción, vale? Porque fan efecto anclaxe, no? Un pouco da súa audiencia, dos seus espectadores, no? Que a partir dunha serie, pois a siguen e aí pois tes pois unha serie, unha audiencia que é fiel a esa serie. Se funciona, porque hai casos de descalabros total, no? E despois crea imaxen de marca. Entonces, bueno, todos coñecemos ou sabemos pois esta serie de Telecinco, esta serie de Antena 3 e todo eso. Entón, están apostando fortemente, ¿no? Polas teles. Ahora, coa chegada das plataformas digitais, isto é un mundo, pero non vos podedes imaginar, ¿no? Como está cambiando a forma de produción, de facer, de consumir televisión totalmente. E cada plataforma quere ter os seus propios contenidos, ¿no? Quere ter as súas propias series. Que está facendo, por exemplo, Movistar? Está apostando claramente por series españolas, locales, bueno, eles dicen locales porque Netflix, HBO son globales, con talento español e para ter no seu catálogo. Tamén ten en conta que hasta ahora solo en Movistar podías ver, sabes, era intermediaria, podías ver determinadas series, House of Cards, Juego de Tronos, pero ahora co desembarco destas plataformas aquí, pois eles pois perderá, ¿no? Irá perdendo un pouco estas series que forman parte do seu catálogo porque tanto Netflix, HBO e todo eso se querrá ter para eles en exclusiva. Depende dos contratos de distribución e acordos que hayan chegado, ¿no? Entonces, necesita contido para a súa plataforma. Entonces, está apostando polas series. Xa arrancou con 3 series agora, a primeira de Alberto Rodríguez, está collendo ademais moito talento do cine, directores de cine, para facer series que se tendrán que amoldar o que vos estaban explicando un pouco tamén o sistema de traballo das televisións. No mismo, pois que ti faz unha película, pois a diseñas, non sei que, estás na rodaxe, de vez en cando vas un pouco vendo a montaxe, cando termina te dedicas a montaxe, que cando tes que facer seriado, por exemplo, o tempo que lle dedicabas a montaxe, xa non vas a poder estar aí porque está rodando. Non sei se me explico, sí, non? Están apostando Sesgai. Sesgai está facendo tamén unha serie. Están invertindo 70 millóns, vale? As axudas públicas este ano que han salido para a produción de películas son de 30 millóns. E por series de calidad. La Peste, creo que unha serie do século XVI que se está rodando en Sevilla. Despois, a película, outra serie de tal, La Zona, se está rodando en Asturias. Se está movendo por todo o panorama nacional. Netflix, bueno, pois Netflix está tamén revolucionando e cambiando as formas de xogo, no? Da produción, porque fixeron e produciron unha película. Non sei se coñecedes, que se chama 7 anos. 7 años. Que pasa con Netflix? É unha plataforma global. O sea, eles producen, eles distribúen e eles exhiben. Sabes? Entonces, unha película feita para unha plataforma non pasa polas salas de exhibición, polas ventanas de explotación clásicas e tradicionais. Isto, entonces, necesita unha regulación, porque tamén as televisións generalistas están pagando, ¿no? Un 5%, están obligadas por lei a pagar dos seus ingresos. Que va a pasar con estas plataformas? Tamén terán que un pouco... E despois, tamén Netflix presentou no Festival de Cannes
Cannes de Francia e todo eso, dúas películas. E entonces os exhibidores e todo eso, pois se queixaron. E na gala dos Oscars. Exacto. Bueno, que con Beast of No Nation, que estaba nominada aos Oscar, pois houbera tamén moito revuelo, precisamente porque non era unha película de cine ao uso, entón, eso, non había unha legislación de por que Exacto. está aquí un produto, pero realmente moi boa. É Non, a nova moi película de Will Smith, a nova película de Brad Pitt son de Netflix, pero bueno, tamén me gustaría, aproveitando, Por favor. facerche unha pregunta, que sí que hai certos expertos que din que ollo con todo isto, porque estás empezando a crear unha gran burbulla audiovisual que tarde ou temprano Hai cabida para todos. acabará Isto é explotando. sostible. Claro, Vos, porque... a cantas plataformas? Sois suscriptoras? Hasta Sí. a cantas plataformas vos podes suscribir? Claro. No, por O sea, exemplo, neste ano, solamente en Estados Unidos, se rodaron 400 series. É Claro, unha barbaridade. non é sostible porque ademais cada serie ten un presuposto. Sabes que Pero claro, é estamos todo, é falando, un todo pero incluído. cuidado, non falamos tamén que vos estaba dicindo, e cuidado con Amazon, que ainda non vos contei por qué cuidado con Amazon, con YouTube. Que me decides de YouTube? YouTube Televisión. Entonces, de repente, ¿qué va a pasar con todo esto? Pues tenemos que estar un poco a ver cómo... Pero ahora, Susi, ahora... Pero é verdad, pues se está cambiando e cada vez a televisión, pues a serie de ficcións, contidos de televisión, as series, as miniseries, a todo eso, pues se están parecendo moito máis a rodaxes de películas cinematográficos. E despois que as formas de consumo están cambiando, de consumo de ver a televisión. Bueno, estaba... bueno, sí. Pero vas a pagar Netflix, HBO, Movistar... E por que te vas a basar? Por qué? Por que vas a suscribirte nunha ou outra? Polo contido. Sabes que Netflix utiliza o Big Data, ¿no? Entonces, eles o que poñen un tag a cada serie que teñan e todo eso, e teñen estudiadísimo, analizadísimo o que lle gusta, o seu... É que isto me cae, perdón. Un segundo. Xa, creo que sí. Se escoita ben. O que lle gusta os seus suscriptores. O sea, nós non sabemos nada das audiencias de Netflix. O sea, porque non as fan públicas. Eles se basan o seu modelo de negocio na suscripción, ¿no? Bueno, ahora Narcos creo que a vendieron a Televisa e sí que vamos a ver se é unha serie, ¿no? Con audiencia e todo eso, como se someten ao resto. Pero, jolín, es que este tema dá para moito. Pero eles, a primeira serie que fixo, bueno, que se estrenou fai uns días de Netflix en España, es Las chicas del cable. Que es As chicas do cable? Unha mezcla de Velvet e Gran Hotel. No? Teñen claro o que como atrapar e coller os seus espectadores. E entonces eso han chegado en España. Que funciona en España? Pois vou a facer contido que gusta e tal, e tamén coa intención de atrapar ou traer o mercado latino. O teñen clarísimo, clarísimo. É unha locura todo isto. Perdona, Susi, despois... Noelia. Noelia, sí. Vale, hablábamos de que las plataformas actuales producen sus películas y las distribuyen en sus propios webs. Entonces, ¿cómo repercute esto en las salas de explotación? Porque realmente están destinadas a desaparecer. Porque ya, o sea, yo creo que la gente que acude al cine... hay que regularlo, hay que regular esto, de alguna forma, ¿no? Y ahora veremos cómo se fará. Es que todo
avanza e todo cambia a un ritmo, sabes? Internet, as novas tecnoloxías están dando que as reglas do xogo deste mercado estén en continuo cambio. As películas están feitas para ver no cine. E moitas veces non é tanto xogo como xoguete, pero as novas xeneracións, vos sodes as novas xeneracións. Eu estou obligando a un sobrinho de 13 anos que me meta no seu grupo de WhatsApp. Quero saber o que queren ver. Pero vos consumides xa de unha forma diferente. Non. Bueno, eso digo eu, quero decir. No, no, no. ¿Por qué pierden calidad? Buah, no, perdona. Por exemplo, Netflix te obriga a que o formato que ti lle entregues este en 4K, eh? No, cuidado, eh? Está como calidad... No, eso sí que no. No, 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 no repercute na calidade. Eso, cuidan a calidade, a estética, o formato, todo, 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 todo. Perdón, Noelia. Estupendo, qué bien, me encanta esto. Bueno, calidad no, quiero decir, é que esté disposto a ver cada un. A ti que te interesa ver? Claro, que ahora mismo é o que estábamos falando, un capítulo de Xogo de Tronos podes ver como se fora unha película, pero solo nun capítulo de Xogo de Tronos. Por eso esa de serie, película, que ao final ten a mesma calidad de produción ou de presuposto. Claro, o sea, que define HBO? Bueno, pois a selección dos seus proxectos, da súa calidade, pero están feitas para ver, é unha serie, Sí. para ver en televisión. Non sei cantos seguites Juego de Tronos aquí, pero seguramente que moitos. Claro. ¿No? Que? Xa. Bueno, eso é un modelo de negocio, as suscripcións, non? E por eso moitas veces, sí, a calidade, sí, sería o ideal tal, pero cantos despois a ven con tos de fondo, sombras, sabes, entón, Xa, é que todo é tan discutible, xa. claro, Claro, é máis... Moitas veces o xogo que o xoguete, non? Un pouco a vivir esa experiencia. le da exactamente igual a calidad en que la ves, pues aí non tienes forma de atrapar. A ti te dá igual? A mí no, pero quizáis porque eu proveño non, de outra xeración na que sí que todos os domingos íamos ao cine, íbamos ao videoclub e tal, pero claro, agora que estás Isto non deixa de ser un videoclub online, non? sí, pero ao mesmo tempo estás whatsappeando, estás con Facebook, estás Totalmente, totalmente. Esto, vamos, distintos soportes, multiplataformas... ías ao videoclub, alquilabas a película, tiña un coste, entón puñala en casa e estabas centrado vendo esa película. Sí. Agora, como todo a arte tal, non ten precio, non ten, é gratuita, pois bueno, non se lle presta tampouco esa atención. Bueno, ti tamén decides, escolles o que queres ver, non? Pero ahora, por exemplo, custa máis unha suscripción a Netflix durante un mes que unha entrada de cine. Tamén hai que ter en conta. Non é o mismo suscribirte durante... Sí, aquí temos un grave problema coa de legislación e todo iso, porque fíjate a convocatoria que ten cando é a semana do cine ou todo iso, e que rebaixan a entrada a pues, que se veron colas, ¿no? O IVA está sangrando, porque sabedes como se reparte, ¿no? A entrada do cine, pois o 21% vai o IVA, vai ao Estado, ¿no? Un 3% a SGAE, un 34% o exhibidor e un 43, 40 tal que se reparte entre distribuidora e o acordo que teña coa produtora.
O 21%, claro. Sí. Sí, sí, sí. Bueno. No. Estás ou non estás de acordo? Bueno, hoxe con un teléfono móvil, vamos. Sí. O seu talento, a súa creatividade. De Sí. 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 Eu non a vin. Ah. Pero foi todo o mundo, e non solo pero increíble, conseguiu bueno, unha cuota de pantalla altísima, superando, foi no 2014 a película máis vista, a segunda El Niño, e despois, pois os Spidermans de tal, todas as das grandes multinacionais. E non solo que... Sí, hasta xente maior. Sí, sí, conseguiu... Sí, desde logo. Non, unha peli e media, sí. Ujú. Ujú. Totalmente, totalmente. E, por exemplo, estas novas plataformas sí que o teñen moi, moi en conta. Mm, estou de acordo contigo, eh? O que pasa é que isto é hai unha gran diversidade, ¿no? Bueno, hai que facer un tipo de cine evidentemente comercial para sabes, para potenciar a industria cinematográfica, para crear postos de traballo, para invertir en novas tecnoloxías, para consolidar, ¿no? As empresas de servicios e todo eso que están traballando e que se dedican ao mundo do cine, pero tamén hai que dar unha alternativa a outro público, a tal que, que, que busca outro tipo, ¿no? de cine diferente e todo eso. E hai que pues facer este tipo de proxectos que ti dis, ¿no? Que se comercializan e que están funcionando moi ben, e tamén temos que protexer, de alguna forma, outro tipo de proxectos de novos creadores, de cine de autor, alternativo, e un pouco buscar o equilibrio. ¿O qué? Vamos, dime, por favor, gracias. Mira, voy a vir aquí y me vas a decir o que va a funcionar. Vamos, voy a salir feliz de aquí. Sí. Sí. Ujú. Ujú. Hai moitísimo talento. Estou totalmente de acordo.
Xa. Sí, o que estou totalmente de acordo contigo, que hai moitísimo talento. Unha das cousas que a mí, bueno, aparte de a produción de películas, ¿no? De determinados proxectos, me encanta a formación, porque é unha forma de estar en contacto con xente, ¿no? Que xente xoven, que ten ideas, que quere facer proxectos, e que son o relevo de todos nós, ¿no? E un pouco que teñen novas ideas, que están un pouco máis ao día de todo, que por onde van a ir os tiros, e aí está todo. O sea que ánimo, de verdad, ánimo, porque é que de verdad, cando tendes algo que vos gusta, costará máis, menos e todo eso, pero tendes que ir a por eso. E moitas veces os principios non son fáciles, pero hai que estar aí e dar ao callo. E creo que vamos a parar porque tocades ahora a Oliver Laxe e agradeceros, bueno, pois, que me hayades escoitado, que habades participado e moitísimas gracias, vale? Moitas gracias.